Máis de 200 corredores, 119 na distancia longa e 85 na curta, participaron onte domingo no Portosín Trail, organizado pola Asociación Arousaneo. Carlos Lorenzo fíxose coa vitoria na modalidade longa de 21 km, seguido de Marcos Pascual e Pedro Traba, que completaron o podio. O corredor sonense fixe un tempo de 1 hora 48 minutos e 3 segundos. Na categoría feminina, a primeira corredora en atravesar a liña de meta nesta mesma distancia foi Andrea Vázquez, cun tempo final de 2 horas 24 minutos e 11 segundos. No que respecta á distancia curta de 15 km, o primeiro clasificado foi Gerai Lorenzo, en homes, e Marta Vázquez, en mulleres. A carreira desenvolveuse sen ningún tipo de incidencia destacada, nunha xornada marcada polas boas condicións meteorolóxicas para a práctica deportiva. A proba de onte poñía ademais o broche de ouro o circuito Trail Series, na que se incluían este ano únicamente 2 probas, a de onte en Portosín e a celebrada o pasado 25 de xaneiro en Outes. Tras a suma de tempos nas dúas carreiras, a vitoria final na distancia curta no circuito foi para Gerai Lorenzo, en categoría masculina, e Carla Liñares en féminas, mentres que na modalidade longa o triunfo recaeu en Carlos Lorenzo en homes e Andrea Vázquez en mulleres. Dende a entidade organizadora destacaron o bo desenvolvemento da proba, na que se incluíu tamén unha andaina, con boa parte do percorrido en común.